Hai que señalar que Galicia está traballando en medidas que xa adoptáronse en outras comunidades autónomas. En primer lugar, garántese os salarios e retribucións de todos os empregados públicos sen ningún tipo de rebaixa. Eh, o tema das medidas na incapacidade temporal adoptáronse xa, alo menos, en outras cinco comunidades, como Madrid, País Vasco, La Rioja, Baleares, en Valencia e tamén eh, hai que xanar que o mantén xo 100% eh, das retribucións na cosa de incapacidade temporal ao menos tamén nos supostos de accidente de traballo enfermedade profesional e maternidade a reducción da xornada nos eh, funcionarios eh, é totalmente voluntaria eh, e a petición deles no aqueles casos en que a necesidade de servicio así o permitan e eh, respecto ao personal interino a regla xeral e ao mantenimento tamén da, da mesma xornada. E hai que eh, decir que mm, a xunta quere negociar e consensuar con as organizacións sindicais e así alongou o plazo para eh, presentar alegacións e o que quere chegar a un texto eh negociado e eh, acordado con eles, esperamos que a resposta deles sea negociar e que non sexan por lo tanto responsables den de que non se poda facer ningunha mellora e eh, que o texto eh, quede na redacción actual.